Momentito, aguántame. Gracias. Hacía los vídeos. Se puede hablar. Sí, hombre. Claro. Y Mora... Sí. Bienvenidos a la segunda reunión fructífera. Cargado de simbolismo, como te puedes imaginar. Un buen simbolismo. Está llegada la talla. Está bien medido. Está bien medido. El señor es un ojeador de Ya tallas te buenísimo. digo, Veamos, oye, pues te digo tipo Oye. fino, esto es una M. Esto, yo tengo la L, lo puedes tener tú. La torre, el olivo. Está bueno, Pois coincidir e confirmar o que el relataba sobre o botón. Creo que foi unha reunión constructiva, unha reunión cun ton cordial dende o principio ata o final, como el decía, no fondo e na forma, e creo que iso é positivo, e creo que o que os cidadáns reclaman e dende logo é o que a Xunta de Galicia, e eu personalmente intento manter con todos os responsables municipais, alcaldes e alcaldesas de toda Galicia. Por lo tanto, celebro que Vigo se incorpore tamén a esta relación normal e fluida que, insisto, o interese xeral, e porque creo que é o deber dos representantes públicos, eu intento manter, e creo que o consigo en liñas xerais. Despois podemos chegar a máis ou menos acordos, pero unha relación na que falemos dos asuntos que interesan aos veciños e intentemos solucionalos. Creo que ser reféns de unha hostilidade, ás veces moi prolongada no tempo, achega poucas solucións e eterniza os problemas. Por lo tanto, se esta reunión foi un punto de inflexión, eu, dende logo, celebro e agradezo, insisto, o ton cordial e constructivo que eu percibín dende o principio ata o final, e que, ademais, ten que corresponderse coa cidade máis poboada de Galicia, con a cidade que en moitísimos aspectos é motor da nosa comunidade autónoma. O primeiro, creo que é importante, porque este é un asunto que viña de lonxe, foi un acordo xa, eu lle manifestei a disposición da Xunta de Galicia, para executar as tan ansiadas, moito tempo adiadas, pistas de atletismo de Balaídos. Hai un novo proxecto, saben que había un proxecto inicial, a Xunta acordara unha aportación de alrededor de 3 millóns de euros, despois o Concello elaborou un proxecto que se iba algo máis, e o que acordamos hoxe, o alcalde e eu, é financiar estas pistas de atletismo mediante asignatura previa do correspondente convenio o 50%. Por lo tanto, creo que isto é unha boa nova, desbloquea unha infraestructura ansiada e que vai ser moi utilizada non só polos deportistas de Vigo, sino por outros moitos desta comarca que utilizan esas pistas e que necesitan esta infraestructura fundamental. Eu creo que hoxe quedou acordado, xa digo, esa aportación sobre o proxecto existente, o 50% entre Xunta de Galicia e Concello de Balaídos, para executar canto antes o Concello de Vigo para executar canto antes as pistas de atletismo, do estadio de atletismo en Balaídos. O seguinte acordo, que é o que é importante tamén, é o que vai permitir, falamos, o alcalde de Vigo fixo un plantexamento que nos quedamos en avaliar, porque é un plantexamento novo, pero que, en principio, polo que ele explicou na reunión, parece un planteamento que pode ter viabilidade. Insisto, haberá que examinalo, ainda que sexa pola súa novidade, pero a min, en principio, a Xunta de Galicia parecelle unha proposta aceptable e razoable que vai permitir desbloquear ao ámbito PS1 da ETEA, onde hai que executar importantes infraestructuras, como saben, pois por as dúas máis salientables son a residencia que está promovendo a Fundación Amancio Ortega, que saben que comprometeuse a executar unha en cada cidade, en dúas delas en Santiago xa funciona, en Lugo está a piques de facelo, en as outras cidades con diferentes grados de avance está en marcha. Faltaba Vigo,
nesta ubicación, efectivamente decidida pola Xunta, creemos que unha boa ubicación, había os problemas de executar os viales necesarios, a falta de acordo co Concello e a proposta feita de un acordo a 3 partes coa zona franca, que certo, bueno, o alcalde propuso, supoño que a zona franca, por eso digo que hai que avalialo, pero supoño que habería unha conversa previa. Zona franca, Xunta de Galicia e Concello de Vigo, para a 3 bandas executar un aparcamento para esa zona e executar a urbanización necesaria para que esa parcela, ese ámbito PS1, poida empezar a ter en riba as edificacións que hai tempo que ven que están previstas pero que non se podían facer. Que impulsa a Universidade de Vigo, dentro do Campus do Mar, e a residencia da Fundación Amancio Ortega. Por tanto, creo que despois de moito tempo este desbloqueo deste convenio a 3 bandas creo que é algo positivo. Insisto que teremos que verlo, pero a min, dende logo, soame ben o plantamento que se fixo na reunión. Outro acordo importante, iba a decir, polo seu carácter simbólico, pero algo máis que polo seu carácter simbólico, creo que ten unha importancia real e o que ten que ver coa decisión, despois de moito tempo, do Concello de Vigo, así mo adiantaba o alcalde, de facer a sinalización do camiño dentro do termo municipal de Vigo. Creo que isto era unha necesidade, era a única cidade de Europa que a día de hoxe non tiña esta sinalización pola que pasa é o punto neurálxico, polo menos durante o percorrido antes de chegar a Santiago, dun camiño que está medrando en términos exponenciais. Eu tive ocasión, como algúns saben, de facelo a semana pasada, pasei por aquí e me din conta da cantidade enorme de peregrinos, crecente ademais, que empezando mesmo en Oporto, chega a Vigo e careció desta sinalización. A miña opinión, eu dixeno moitas veces, non tiña moito sentido, e a decisión, o se anunciaba, estaba a punto de adjudicarse a licitación, me decía o alcalde, por un sistema de pantallas, un sistema novedoso. Creo que unha boa decisión, a decisión necesaria, outra cousa non era entendible, e, polo tanto, que Vigo se incorpore a decisión de sinalizar o camiño e deixe de ser a única treito, insisto, dun camiño cada vez máis utilizado que non estaba sinalizado. Creo que vai ser beneficioso para todos, para os peregrinos, pero tamén para os comerciantes, os hosteleiros, todo o que xira ao redor do turismo nesta cidade, que vai poder ofrecer todo o que esta cidade ten para que as centos de persoas, miles, van máis de 30.000, se non me engano, nestes primeiros meses do ano, pois podan coñecer todas as posibilidades que Vigo ofrece, que non teñan que ir guiados por un GPS, por un camiño que prácticamente non lles deixa entrar na cidade e salen dela sin coñecer todo o que esta cidade ofrece.